A clasificación para o Campeonato de Europa Feminino Sub-19 xogarase en Vilagarcía. A Lomba acollera 3 encontros desta fase. Que aquela xente que teña disponibilidade para ver este espectáculo pois achegue a Lomba, porque eu creo que vai a ser digno de ver. Non é habitual que tres seleccións como Serbia, Hungría e Irlanda pois disputen partidos en Vilagarcía. Hungría e Irlanda estrearán a fase Vilagarcía o día 3 a 1 do mediodía. Á mesma hora, o sábado 6, veránse as caras as seleccións de Irlanda e Serbia. O partido entre Serbia e Hungría despedirá a quenda de clasificación o día 9 ás 6:30 da tarde. Nos últimos 4 anos que noso mandato, unha das premisas básicas é que o fútbol femenino chegue a ter a importancia que ten o fútbol masculino. O torneo Campeonato de Europa, este élite, ven un pouco nese camiño. Estamos tratando precisamente de darlle esa importancia a este deporte, sobre todo pois traer eventos a Galicia que teñan importancia non só de relevancia nacional, senón relevancia internacional, como é neste caso. As seleccións tamén adestrarán en diferentes campos de fútbol do Salnés, levando o campeonato a toda a comarca. As seleccións se van a mover en toda a zona do Salnés, evidentemente, nos entrenamientos, de Ribadumia, aquí en Vilagarcía partidos, Mosteiro Meis, Porto Novo, Sanxenxo, é dicir, todo o Salnés vai a quedar, lóxicamente, cuberto por actividades relacionadas co fútbol e co fútbol femenino en particular. O campo compostelán Vero Boquete de San Lázaro tamén acollerá varios encontros, entre eles os da selección española. O conxunto é o vixente campeón europeo.